As reliquias de Santa Susana chegaron a Compostela en 1102, traídas dende Braga por Diego Xelmírez, no que foi denominado como o Pío Latrocinio. Nun primeiro momento foron depositadas na antiga igrexa do Santo Sepulcro, situada no outeiro de Poldros, na zona máis alta da actual Alameda. Pouco tempo despois cambiou o seu nome e a advocación polo da Santa. No século XVI, as reliquias foron trasladadas á catedral e dende entón pasaron por 3 relicarios distintos. Da súa arca primitiva trasladáronse a unha caixa de madeira revestida de veludo que foi substituída definitivamente en 1683 por unha furna de prata decorada con formas sinuosas e abundantes motivos vexetais que foi regalada polo coengo Andrés Martínez de Loaiza. É obra do prateiro Matías Vieites. En 1994, con motivo do acto de irmandade entre os cabidos de Santiago e de Braga, e que supuxo a finalización de séculos de polémica, procedeuse a abrir o relicario, saindo á luz 3 excepcionais pezas textiles que recubrían as reliquias. A máis antiga delas é un singular pano de liño branco, bordado en seda en tons vermello e marrón, debuxando motivos xeométricos e animais, e que foi relacionado cunha posible orixe oriental ou hispano-musulmana, datada cara ao século XI. As outras 2 pezas, unha dalmática e un fragmento textil, son excelentes exemplos dos chamados panni tartariki, da primeira metade do século XIV, feitos con seda e ouro en lampás. Proba da relevancia adquirida por Santa Susana na cidade é o feito de ser nomeada copatrona xunto co apóstolo Santiago. En relación a este feito, en 1902, un veciño da cidade, Joaquín Martínez, regalou á catedral unha escultura da santa encargada ao reputado artista Aniceto Marinas e que ocupou durante anos o retablo da capela de San Xoán. Tras a súa restauración en 2010, esta imaxe exponse no Museo Catedral.